As posturas que se manifestaron por parte dos distintos grupos en relación con este documento e que son dos bloques distintos, por un lado estamos nós, o Bloque Nacionalista Galego, Izquierda Unida e Esquerra Republicana, que coinciden en postura con o noso grupo político, e por outro lado está o Goberno, é dicir, o Grupo Socialista, o Partido Popular, Converxencia e Unión e Partido Nacionalista Vasco. Aínda que cada un deles teña un matiz a cada cuestión, todos ampararon co seu voto ese documento. Polo tanto, desde o noso punto de vista, queda claro cal vai ser a postura destes grupos a hora de plantexarse o proxecto de lei que vai presentar o Goberno de modificación da Seguridade Social. E neste sentido, nos, ademais do que xa comentamos en relación con a prolongación de idade de xubilación e a ampliación do período de cálculo, hai algo que resulta imposible disociar. E é que estas reformas das pensións e da Seguridade Social hai que agrupalas no mismo que outras reformas de políticas sociais que se veñen facendo desde mediados do ano 2009 fundamentalmente e que ademais o Goberno ameaza con seguir facendo no ano 2011. Quero dicer que todo o que foi a reforma laboral, o que foi a conxelación das pensións, o que foi a conxelación do salario dos funcionarios, é dicir, unha serie de medidas xunto coas que se aveciñan da reforma da negociación colectiva e volver outra vez a abaratar o despido, como teñen manifestado, e outras políticas de reformas sociais van na dirección de... Eu un día o dixen nunha comparecencia do ministro de Traballo de asinar capitulacións por parte do Goberno socialdemócrata ante os vencedores desta guerra que é evidente e clara, que son o gran capital, o que son os que defenden un modelo social onde a participación do Estado sexa o máis mínimo posible e, polo tanto, todos os servicios sexan privatizados, inclusive aqueles que teñen que ver con Seguridade Social, etc. E, como digo, esa guerra e dese modelo de Estado frente a un modelo social que garanta mínimamente a calidade de vida dos cidadáns, esta, digamos, reforma que está facendo o Goberno de Rodríguez Zapatero, pois son, desde o punto de vista, capitulacións unha tras outra nesa derrota que parece que queren asumir. Nos, desde logo, non estamos dispostos a asumir derrotas. Nos creemos que é necesario seguir defendendo un estado do benestar, que aquelas conquistas sociais que hoxe poden garantir unha sanidade, unha educación, unhas pensións mínimamente xustas, porque aínda non chegamos a alcanzalas no seu nivel que nos entendemos correspondente, non poden ter ningún paso atrás. Todo o contrario, aínda é necesario melloralas. Por lo tanto, non podemos amparar coa nosa posición favorable ningunha das medidas de recortes sociais que está facendo o Goberno de Rodríguez Zapatero, sino que temos necesariamente que denunciar esta política de supeditación que o Goberno español está a facer ante o capital especulativo, o capital financiero especulativo, aínda mesmo recoñecendo que é así, recoñecendo que están presionados por ese capital e pola especulación que é a causante fundamental da crisis actual, non? Pois o Pacto de Toledo ven sendo unha recomendación que desde o Congreso se fai ao Goberno no ano 1995. Son consecuencia dunha iniciativa de Converxencia e Unión nun momento en que as finanzas da Seguridade Social pasaban por un momento difícil e despois da análise que se fixo polos diferentes grupos parlamentarios, naquele momento nos non formábamos parte do Congreso, pois se chega a esa recomendación. No momento en que se decide a separación da sanidade pública da Seguridade Social e pasa a ser financiada polos presupostos xerais do Estado e se separa tamén do sistema contributivo da Seguridade Social as pensións non contributivas que até ese momento se estaban pagando desde o sistema contributivo, cal evidentemente cando o sistema asumía gastos para os que non estaba previsto, a situación pois tiña unha determinada dificultad. A partir de
dese momento e despois dunha serie de reformas, o sistema está no momento óptimo, porque hai que dicelo, que está nun momento óptimo e así o ten recoñecido mesmo o goberno, que está a impulsar novas reformas. En relación con ese documento do ano 95, nos fomos moi críticos e fomos moi críticos por unha cuestión que se aprobou e que ademais se foi levando a cabo ao traverso do tempo, que era ampliación do tempo de cálculo da pensión, e que isto significou que progresivamente se fose notando na cuantía que cobran os e as pensionistas, non? De feito, daquela se partiu de 8 anos de cálculo para progresivamente pasar a 15 anos, que por certo, no ano 67, ou perdón, no ano 2007, este cálculo de 15 anos era incluindo as pagas extras, pero desde esa reforma do 2007 pasou a eliminarse as pagas extras e, polo tanto, son 15 anos total, o cal se incrementaron xa no ano 2007 dous anos a ese período de cálculo. Polo tanto, non sempre fomos críticos, do mesmo xeito que na actualidade o estamos a ser. As recomendacións do Pacto de Toledo actual, polo tanto, son o reflexo daquelas outras, pero que tratan de afondar en cuestións que naquel momento foron quizáis positivas, pero que aínda non están suficientemente desenvolvidas, como o que garantir a parte financiera dos presupostos xerais do Estado para os complementos a mínimos das pensións contributivas, ou as políticas de fomento de emprego, é dicir, as bonificacións que se están a facer á Seguridade Social con motivo das políticas de emprego, que nos entendemos que debe ser os presupostos xerais os que se fagan cargo deste gasto e non a Seguridade Social. Polo tanto, nos aí sí que compartimos con outros grupos que isto se deba facer así. Onde está a nosa grande diferencia cos acordos últimos da Comisión do Pacto de Toledo? Bueno, pois está en que neste documento se volve a deixar a posibilidade de que o período de cálculo da pensión se amplíe, neste caso, a 20, a 25 anos, ou mesmo a toda a vida laboral, como algúns grupos políticos ou responsables políticos do goberno teñen manifestado en máis de algunha ocasión. E, por outro lado, que se deixa a posibilidade a que o goberno amplíe ou prolongue a idade de xubilación aos 67 anos, como se está a falar. Fundamentalmente, para nós, nun momento en que desde o goberno se está a dicer que se vai a prolongar a idade de xubilación e que se quere ampliar tamén o período de cálculo, nos parece inadmisible un documento de recomendacións no que se diga ou se permita esa posibilidade. Nos xa dixemos que non podemos entrar nunha cuestión que desde o noso punto de vista é un engano á cidadanía, é dicir, aprobar un documento que poida significar un consenso e que faga entender á cidadanía que os grupos parlamentarios estamos de acordo para mellorar o sistema de pensións, cando finalmente o que, digamos, é un amparo para que o goberno faga o que quere facer, costa dicer todos os días, sin entrar en contradición, porque é un documento tan amplo, tan flexible, que non só pode permitir ao goberno ampliar aos 67 anos, e que pode permitir ampliar aos 68 ou aos 70 anos. Desa maneira, non nos posicionamos en contra e por iso presentamos un voto particular en dirección contraria. Sí creemos que hai que facer reforma das pensións, sí que hai que garantir que desde os presupostos xerais do Estado se teña en conta cualquier situación de déficit ou de dificultad que poida pasar no futuro, nun futuro longo, por certo, a Seguridade Social e as pensións, e pensamos que aquelas cuestións que neste momento están a ser pagadas polo sistema contributivo e que non son contributivas, pois evidentemente debe ser os presupostos xerais quenes se fagan cargo, non?